Ribeira impulsa unha nova edición das Xornadas Mulleres Saúde. Terán 4 sesións nas que se afondará en diferentes fases da maternidade para dotar as mulleres de ferramentas para vivir ese proceso. O mes de outubro regresan a Ribeira as Xornadas Mulleres Saúde. O programa desta terceira edición da iniciativa está elaborado pola Escola Galega de Saúde e un ano máis o municipio súmase a través do Centro de Información á Muller. Este ano van a estar dedicados a unha etapa da muller que é a maternidade e o proceso que ven durante o embarazo e despois. Son 4 sesións que van a celebrarse nos 4 venres de outubro, o 10, 17, 24 e 31, e teñen como título: a primeira é a maternidade, a segunda o puerperio, a terceira sobre a lactancia materna, que é a última sobre a depresión posparto. Todas serán impartidas por profesionais e están pensadas para mulleres que estean en idade de ter fillos. Tamén poden asistir o resto do público. Poden asistir homes que queran saber sobre esta temática ou incluso como familiares que vayan a participar no cuidado. A primeira, que versará sobre a maternidade, desenvolverase o venres 10 de outubro e, como novidade, será na Casa da Xuventude ás 5 da tarde. Vai a tratar do tema do embarazo e do parto, os cambios físicos e emocionais durante esta etapa, situacións complicadas como sangrados, ameazas de aborto, o que temos que facer ou as fases polas que pasa o parto, técnicas de control da dor e desmontar tabús que existen en relación con esta temática. A segunda sesión, a do día 17, será do puerperio. Aquí abordarán os cuidados para a recuperación física e emocional da nai, recuperación tamén tras unha cesárea, os cuidados da cicatriz ou técnicas para calmar o bebé e mellorar o sono de ambos. A terceira sesión desenvolverase o día 24 de outubro. Va por título a lactancia materna, a importancia que ten a lactancia materna tanto para a saúde da propia muller como para o benestar do bebé e o seu desenvolvemento, técnicas para aleitar de forma efectiva e todo o que ten que ver con alimentación, hixiene e manexo do bebé. E a última das sesións, que é o 31 de outubro, será a depresión posparto. Saber identificala, prevela e tratala, coñecer síntomas, os factores de risco. Houbo os tratamentos para abordala. As persoas interesadas en asistir deberán inscribirse e poden facelo por diversas canles. As prazas son limitadas e que poderán facer as inscripcións por diferentes medios. Por un lado, poden entrar directamente na páxina da Escola Galega de Saúde, que tamén quen promociona colabora con nós para estas jornadas, e na propia páxina onde pon cursos, aí vai aparecer en cursos presenciais o de Ribeira, que leva por título Mulleres Saúde. Se non o queren hacer na propia páxina, temos un correo electrónico, ribeira.vx@ribeira.gal, ou ben tamén no teléfono 679 306 188. Con estas xornadas Mulleres Saúde búscase promover a saúde das mulleres, incrementar a súa calidade de vida e darlles ferramentas para logralo.